As aventuras de Minchi. Hola, Minchi. Que che pasa? Estás nerviosa? Ui, sí. É que vou falar cun dos meus irmanciños. Non sabía que tiveses irmáns. Encantaríame coñecer a túa familia. Ai, pois teño dous irmáns, mira. Nesta foto que está aquí saen os dous. O que vai vestido de negro que está ali na esquina é Mirto. Mirto? Éche moi listo. Ah. Sempre está inventando cousas. E este outro que está aquí máis preto de min é meu irmán Toto. Toto. É moi fedello e vive no Xapón. Agora vou falar con el. Anda, é el. Ya! Hola, irmaiña. Que tal todo pola casa dos López? Trátate ben, Dani. Sí, moi ben. Estou moi contenta e teño moitos amigos. Que tal ti? Ya! Ben, o Xapón é un país moi divertido. Ois, Minchi, teñote que deixar. Sabes unha cousa, Minchi? Hoxe os meus donos lévanme de excursión á montaña Yarigataki. Voume preparar. Ai, que sorte, abur, Toto. Que, Minchi, gustouche falar cun dos teus irmáns, verdade? Sí, gustou, sí. E vive no Xapón. Que sorte. Éche unha illa moi bonita. Como que é unha illa? Nas illas só hai árbores. E persoas que viven nas árbores. E piratas, e tesouros, sí, e moitas aventuras. Non, Minchi, esas son as illas dos contos. Oes, investigamos sobre as illas. Vale, sí, investigamos. Unha illa. Non só hai illas como esta, unha illa pequena na que ben podería estar enterrado un tesouro. Hai algunhas que son moi grandes, tan grandes que ata poden ser un gran país, como o Xapón. As illas son anacos de terra rodeada de auga por todas as partes. Pódelas encontrar nos mares e océanos, nos lagos e nos ríos. Hai illas que se formaron como consecuencia dos volcáns que están no fondo do mar. E tamén existen illas que están en mares moi quentiños, formadas por restos de organismos mariños, os corais. En moitas illas, ao estaren tan lonxe, non viviron nunca os humanos, así que os animais e as árbores creceron en liberdade. O Xapón é unha illa. Sí, o Xapón está formado por moitas illas, máis de 6.000. Arrea! Moitas delas moi pequeniñas. Ai, entendo, pero aínda así tamén hai illas desertas, non? Claro, e outras con moita xente. Ai, e outras con... ¡Achis! ¡Piratas! Ai, onde están? Onde están? Pero, Minchi... Ai, son eu! Ai, menos mal. Oes, queres que che cante a canción da pirata, Minchi? Veña, vale? Moi ben. Pirata Minchi! Yeah! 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 Gustan vasillas! Illas como o Xapón están moi cheas. Hai nas solitarias e moi pequenas. Illas con piratas divertidos que buscan nesas illas tesouros perdidos. Winchi, Winchi, pirata Minchi. Winchi, Winchi, pirata Minchi. Winchi, Winchi, pirata Minchi. Winchi, Winchi, pirata Minchi. Winchi, Winchi. Abur, piratiña Minchi. Ven